Bueno, boas tardes. Agradecemos ante todo o descanso despois de esa intervención de Rafa e de todas esas intervencións deses acementos paradigmáticos da arqueoloxía galega. Saímos do Salnés, desa placidez, desas pousadas dos Salnés das que nos falaba Rafa, nos vamos a unha arqueoloxía un pouco máis dura, menos agradable e, sobre todo, menos agradecida, como é a arqueoloxía en urbana. Ben, nós o que vamos a facer é imos a presentar os resultados das intervencións arqueolóxicas realizadas no solar de Rosalía de Castro e do Parque Inmareal. En Rosalía de Castro comeza esa intervención no ano 2005, pero aínda hoxe en día, patrimonialmente falando, ese solar non está resolto. No Parque Inmareal empezanse as sondaxes manuais, como veremos, no ano 2008, e na actualidade o parque xa está entregado. Ben, para contextualizar un pouco todas estas intervencións, farei un breve repaso a modo de introdución do devir arqueolóxico da cidade en xeral, desa zona do Areal en particular, e, sobre todo, para a xente que non é arqueóloga e tamén que non coñece a cidade de Vigo. Despois falarei dos sondaxes manuais do Areal. Seguidamente, Sartal continuará coa excavación e o control e seguimento que se fixo nese parking a raíz das sondaxes manuais que fixemos no 2008. E, para finalizar, Chus falará da intervención de varias das intervencións arqueolóxicas realizadas nese solar de Rosalía de Castro. Ben, para empezar, como vos decía antes, vamos a facer un breve repaso dese devir arqueolóxico do Concello de Vigo. As referencias podemos atopalas sobre os acementos romanos e demais xa dende o século XVI. Será no XIX cando Taboada e Leal, un coñecido historiador local, faga referencia da existencia de restos romanos no barrio do Areal. Pero será sobre todo no ano 53, a do pasado século, cando cando aparezca unha estela na rúa Pontevedra ao construir un edificio. Álvarez Blázquez, daquela, era comisario local das excavacións da cidade e realiza unha intervención arqueolóxica que dura uns días e que nela recupera un conxunto importante sobradamente coñecido de estelas. Según Álvarez Blázquez, estas estelas, as que fai referencia a imaxe que tedes aí, estas estelas están colocadas volteadas cara abaixo e colocadas a modo de camiño nunha zona de lameira, na zona da rúa Pontevedra, como os decía antes. Ademais disto, Álvarez Blázquez avanza unha serie de hipótesis e comeza a falar de que a necrópole romana está cerca, e que ademais debe haber un xacemento romano tamén nas inmediacións de outro tipo, xa que durante esa intervención que el realiza atopa xa bastantes fragmentos de tégula, ánfora, cerámica, etc. Estas hipótesis, como veremos, se irán confirmando pouco a pouco anos máis tarde. A zona do que é o Concello de Vigo, como vedes aquí nesta imaxe, está teigada de numerosas mostras de poboamento dende a prehistoria ata a actualidade. No centro da cidade podemos falar de 4 grandes áreas, de 4 zonas, nas que van aparecendo eses restos ao longo dos séculos, iso como vos decía, dende o século XVI. O círculo que tedes ao oeste, esta é o centro de Vigo, ao oeste marca a zona coñecida como Picacho San Francisco, na que tamén de forma fortuita, no ano 52, aparecen os restos dunha sepultura romana. No centro tedes outra das zonas tamén de interese da cidade de Vigo, que é o Castro de Vigo, que tamén dende os anos 30 do século XX e demais comezan a aparecer varias noticias en prensa sobre a aparición de restos cerámicos. A terceira zona é esta que tedes aquí ao norte, que marca o casco vello vigués. Aquí tamén hai en certas zonas, Gamboa, Las, etc., na que van aparecendo restos tamén neses séculos. E, por último, esta que tedes ao leste, que marca a zona do Areal, marca a zona máis ou menos onde se atoparon esas estelas que falábamos antes de Álvarez Blázquez. Vamos a realizar ahora un zoom sobre esta zona que é a do barrio do Areal, que é a que nos interesa. Todos estes achádegos dos que estamos falando son iso, achádegos fortuitos, fruto dunha época. Son datos descontextualizados que será a partir das seguintes décadas
na que sigan aparecendo varios datos, pero sobre todo será na década dos 90, nesa mal ou ben chamada excavacións de urxencia, cando empecen a aparecer novos datos. Así podemos ver, esta é a famosa, bueno, a que nombraremos bastante, Rúa Rosalía de Castro. En torno a ela empezan a aparecer, bueno, temos aquí a zona da Rúa Pontevedra, onde apareceran esas, de novo, esas estelas de Álvarez Vázquez. Se escavan aos solares tamén moi coñecido do Hospital número 3, número 5, varias intervencións entre a zona do Hospital de Pontevedra, tamén a do edificio dos Sergas, Rúa Oporto, norte de Rúa Pontevedra, Rúa Colón, onde tamén aparecen varios restos, Rúa Marqués de Valladares, onde parece que aparecen unhas pías de salgadura, e vemos que todos estes restos se van espallando cara á zona do Cascovello, que é esta que tedes aquí. Aqueles iniciais achádegos fortuitos dos que falábamos, Gamboa, Lase, hai que unir a intervención do edificio Ferro, Plaza da Constitución, etc. Estas intervencións dos anos 90 coinciden co planeamento de Vigo do ano 1993, no que por primeira vez surden as figuras de patrimonio, de protección do patrimonio cultural. Como podedes ver, ademais, os 4 eses primeiros círculos de achagotegos e demais son o eixo vertebrador desa configuración que será o planeamento xeral. Ata o momento había 2 planeamentos, un avance no ano 65, un planeamento xeral xa no ano 72, no que non se identifican, no que non constan figuras de patrimonio cultural de protección, que ademais coinciden cunha época de gran desenvolvemento en Vigo, de crecemento, co cal podedes imaginar un pouco tamén a desfeita do patrimonio nesa época. Volvemos outra vez a esa ubicación da zona de entorno do barrio do Areal. Temos aquí xa marcados os 2 solares dos que vamos a falar, Rúa Rosalía de Castro de novo, na zona leste ese gran solar de Rosalía de Castro, e na zona oeste, cara ao norte, esa zona onde se vai a ubicar o parquín do Areal. Ben, cando nos iniciamos as intervencións aquí no 2005, a figura de planeamento que marca ese xacemento romano do Areal, este que tedes aquí grafiado en azul, ainda é o planeamento do ano 93, co cal podedes ver que tanto ambos solares están fora. Sin embargo, dende os servicios técnicos, tanto de Vigo como da Delegación de Pontevedra, se solicita avaliar eses solares porque, bueno, xa se coñecía ou xa se preveía que poderían aparecer restos. Será máis tarde, ademais, no ano 2008, cando xa están avanzadas as intervencións no solar de Rosalía e cando vamos a iniciar as intervencións no solar de Areal, cando aparece o planeamento, que ese grafiado que tedes en verde, aparece ese planeamento xa do 2008, que, como vedes, é unha figura moito máis amplia, que contempla unha superficie máis longa, máis amplia, non só na zona do Areal, sino en xeral en todo Vigo. Podedes ver como esas 4 zonas de achádegos que logo pasaron a ser xacementos arqueolóxicos con esas proteccións patrimoniais no ano 93, son moito máis ampliadas no 2008, co cal pasan a ser casi unha única figura de patrimonio que contempla, bueno, que protexe parte dese subsolo vigués no centro de Vigo. Ben, volvemos aos solares a zona do barrio de Areal, eses solares de Rosalía e do parquín de Areal. Recordemos que nesa zona de Areal tiñamos todos eses achádegos dos que viñamos falando desde os inicios, Rúa Pontevedra, logo as intervencións dos anos 90, que van contextualizando un pouco todo ese xacemento, pero ademais, cando nos estamos traballando nos 2 solares, hai outras intervencións que tamén van apoiando un pouco a existencia e a confirmación dun gran xacemento por toda a zona do Areal. Mentras nos facemos as intervencións no parquín do Areal, outros compañeiros traballan aquí nun parquín proxectado que ainda non executado na Rúa Rosalía, na que tamén atopan restos de salinas. Vemos que tamén na Rúa Plaza Compostela aparecen novos restos, e así se vai configurando un pouco todo este mapa. Ben, a intervención no solar de Rosalía, do que falará Chus despois, ten unha fase previa dirixida por Víctor Barbeito, na que se realizan unhas sondaxes manuais que dan uns primeiros indicios, atópanse en primeiros restos
bueno, que non se define moi ben ao principio, que se sabe o que son, pero como son sondaxes aillados, se decide realizar unha serie de gabias mecánicas co fin de acotar todo ese solar, porque ese solar, como vedes, é bastante amplio. Non vou entrar neses datos, logo Chus falará un pouco máis. Solo comentar que Víctor Barbeito que fai é aproximar unha primeira lectura estratigráfica que axudará para o plantexamento posterior das intervencións que se van a das distintas intervencións que se van a desenrolar nese solar. Vamos, por tanto, ao Parque de Areal. Esas son unhas sondaxes manuais que se realizan entre febreiro de 2008 e xuño de 2008. É unha intervención moi complicada, da que todos os que estivemos ali non guardamos moi bo recordo, porque, bueno, se traballa, pois como vedes aí, eses rectángulos amarelos marcan as sondaxes manuais, non se corta o tráfico, co cal vos podedes imaginar que todas estas sondaxes que realizamos no centro da rúa, os coches están pasando al lado, simplemente estamos vallados, aparte que acabamos unhas profundidades, bueno, xa se iredes vendo. Entón, en xeral, foi bastante complicado, pero, bueno, a intervención realizouse. O que vedes aquí marcado en vermello é a caixa do parque improxectado que non executado. Vedes aquí no plano tamén, intenta avaliarse a maior superficie posible para ver se se pode, en realidad, executar ese parking. Na zona leste chegamos ata a entrada do túnel de Beiramar. Na zona norte estamos na zona dos xardíns de comandancia, xa son terreos ganados ao mar. Na zona oeste chegamos ata a Rúa Colón, recordade que esta era unha das zonas tamén na que apareceron restos. Na zona sur xa entramos na zona quente, que é a Rúa Pontevedra, porque incluso o parking ten unha das entradas previstas, proxectadas por esa Rúa Pontevedra. Ben, a intervención son, como vos decía, sondaxes manuais que se realizan, bueno, no medio da rúa, como podedes ver. Se estimaba que, bueno, habería unha profundidade de 2-3 metros, pero desde logo non a que chegamos a cadar profundidades de 5 ou 6 metros. Isto provocou que tivésemos que entibar cada unha das sondaxes, ralentizando moitísimo a excavación. Vedes, estes son os entibados que tiñamos que meter, eran ademais varios a medida que íbamos profundizando. Os excavadores tuvemos que acabar poñéndonos arneses e cousas un tanto complicadas, tanto para descender e ascender a intervención, bastante problemático retirar a terra e, sobre todo, bastante problemático o tema do rexistro. Si xa nunha intervención de por sí é complicado, bueno, non é complicado, é importante o rexistro, a documentación dos perfís, nunha intervención como esta, moitísimo máis. Foi casi imposible, hai moi poucas sondaxes na que teñamos unha lectura enteira dun perfil de base a teito, porque, bueno, como vedes, tiñamos que entibar os laterais, a pesar de todo, ademais, a area, que eran depósitos pois pouco consistentes, baixaban por debaixo, co cal complicaba iso, a documentación de plantas, fotografía, etcétera. Ben, a intervención, como vedes aquí, se realiza iso, o proxectado, todo este parking, toda esta línea que tedes aquí, e a intervención, bueno, a pesar de todas as dificultades, realizouse. Ademais, nos creemos que, bueno, que os resultados acadados son bastante positivos en relación ao complicado da intervención. Recordemos de novo que estamos nas inmediacións desa Rúa Pontevedra, desas famosas estelas de Álvarez Blázquez, que son as que dan o primer síntoma dun xacemento romano na zona. E, ademais, partíamos dunha hipótese de traballo baseada na proximidade da liña de costa. A liña de costa, posiblemente, bueno, daqui para a zona sur da fachada da Rúa Areal, daqui en diante todos son terrenos gañados ao mar. Os restos arqueolóxicos das sondaxes, así brevemente, podemos dividilos en 3 tipos. Cronoloxía, marcan en azul os datos con os restos con cronoloxía contemporánea, única exclusivamente dos muelles que logo veremos. Estes que están marcados en verde, xunto á Rúa Colón e na entrada da Rúa Pontevedra, restos, bueno, un pouco collidos entre pinzas,
época moderna, época contemporánea. Nos movemos aí nun amplio abano de tempo. Un é un camiño empedrado que temos aquí e un é un muro asociado a materiais bastante diversos. E por último, o que tedes marcado en color vermello, que son a aparición de restos de época romana, que se concentran, como sabedes, outra vez nesas inmediacións Rúa, Pontevedra e Hospital. Ao tratarse de sondaxes manuais espallados por toda esa amplia superficie, en realidade son como pequenas ventáns que facemos sobre o subsolo, co que temos que tomar os datos un pouco como elementos aillados, pero logo, bueno, a hora de facer unha lectura estratigráfica, unimos un pouco todos estes datos. No relativo a estratigrafía, que en urbana sempre é bastante, bueno, complicada en algunhas ocasións, neste caso temos que destacar dous factores de suma importancia para entendela. Por un lado, a proximidade á liña de costa, como falábamos antes, como consecuencia, debemos de ter en conta esas fluctuacións e transgresións que a liña de costa mantén durante todos estes séculos. En segundo lugar, outro factor de suma importancia, sobre todo aquí, é esa acción do home por gañar terreo ao mar, que comeza en Vigo, nesta zona, no século XIX, e se vai a intensificar xa no século XX. Aquí, así, nunha vista rápida, podedes ver que todas as sondaxes que están ao norte, neses terreos gañados ao mar, predominan as cores azuis que identifican unidades estratigráficas con recheos contemporáneos máis actuais, menos actuais, pero todos recheos contemporáneos, todas asentadas sobre dunas, duna ou praia. Na zona sur, sin embargo, vamos a ver xa unhas cores, aparte das cores azuis tamén deses recheos contemporáneos, aparecen esas cores cálidas que van a marcar, por un lado, a aparición de restos romanos, pero ademais un sustrato bastante diferente. Este é un perfil típico que podemos encontrar aí nas sondaxes, está pegado á zona sur, é unha sondaxe na que non apareceron restos, por iso coloco. Tedes aquí todo este gran paquete que de nivel de recheos contemporáneos, sabedes, con buzamentos, temos aquí outros moito máis horizontais, todos apoian sobre xa un nivel de formación natural que tedes aquí, que a súa vez está sentado sobre unha duna, neste caso da Fizada, noutros casos veremos que non, e a súa vez sobre sustrato de xisto. De todo ese gráfico que veíades antes desas unidades estratigráficas, extraemos tres secuencias estratigráficas, un pouco para identificar a evolución un pouco de toda esa zona. Empezaremos por, sabedes, van agrupándose por fases, esas unidades estratigráficas. Vamos a empezar por a secuencia estratigráfica C, que é a máis sinxela, que é esta que tedes aquí. A identificamos en toda a zona, ahora acabamos de voltear o plano, o sea, o norte o temos vendo para aquí, o mar estaría para aquí. Esta continúa sendo a fachada sur da Rúa Areal. Todas estas sondaxes que están no medio da rúa para o norte presentan esta secuencia estratigráfica, todas, exactamente todas. E recheos actuais relacionados con saneamentos, humanizacións, etc., dos últimos 30 ou 40 anos, sobre eses niveis de recheos de época contemporánea, no que xa se indica ese intento de gañar terreo ao mar. Só identificamos nesa secuencia o único evento que aparece son dous muelles, un que vai polo medio de finais do século XIX, que logo o Sartal falará, se deterá un pouco máis, outro un pouco máis ao norte, tamén é outro muelle xa de principios do século XX, o identificamos tamén aquí, sabedes, casi 3 metros de altura, nivel freático, a pesar de intentar gañar terreo ao mar, o mar entra, o sea, volve ao seu sitio. Esta secuencia aquí, nesta sondaxe de aquí, podemos identificar un perfil enteiro porque son materiais moito máis consistentes, pero de novo, niveles de recheo, nos que incluso na base esa da zona de praia, vedes, hai materiais moi contemporáneos. A seguinte secuencia estratigráfica, a que dimos en chamar A, estamos xa na zona sureste, na que empezan a aparecer os restos romanos, tedes de novamente os recheos actuais sobre unha estrada antigua, se documenta esta estrada de finais do século XIX chamada Carretera Pontevedra, sobre, iremos vendo así de
de leste a oeste, na seguinte sondase, sobre un depósito xa de formación natural, de sedimentación natural. Aparecen materiais misturados, modernos, contemporáneos, pero cara a base van aparecendo, vai sendo cada vez máis destacada a presencia de materiais romanos. Cando retiramos este depósito, que era o que falábamos antes, debaixo dun nivel de duna de escasa potencia, que esta que tedes blanca aquí, xa non tan edafizada, moito máis limpia, atopamos o primer resto de pavimento de salina. Ademais, temos moita sorte nestes, sabedes, un por un casi, porque a medida que baixábamos había que ir reducindo. Atopamos, ademais, os chantos e susto un esquinal de estanque. O mismo nos volve a aparecer na sondase 21, que está no medio, na que xa non contábamos con ter... Sí, xa que non contábamos con atopar nada, pero nesa secuencia, outra vez, con unha duna un pouco máis lavada, de distinta coloración, volvemos a ter pavimento de salina. E, por último, vamos a pasar a esta fase, a esta zona de aquí, a que damos en chamar secuencia estratigráfica B. A variante respecto a A é que estamos nesta zona que creemos a modo de promontorio entre Rúa Colón, onde iba un regato, e Rúa Hospital, na que debaixo deses recheos novamente aparecen depósitos de colmatación natural que están selando restos de estruturas romanas, neste caso un muro en dirección norte-sur asociado a depósitos moi orgánicos. Cortamos aquí simplemente para ver un pouco como é a base, xa non estamos na duna da outra zona, estamos nese promontorio. O mismo ocurre nesta sondase que está ao lado, depósitos de recheo, nivel de formación natural, con moito material cada vez máis romano. Atopamos un muro de dirección norte-sur asociado a dous pavimentos, non se continúa excavando, co cal non sabemos se hai por debaixo salinas. O mismo na Rúa Pontevedra, xa estamos na zona máis quente, digamos, un enganchado de pedras tamén asociado a material romano. E, por último, nesta zona, un pouco secuencia estratigráfica A e B, de novo, debaixo diso volvemos a topar ese pavimento de salinas que ten, bueno, a característica é que neste caso non temos a duna debaixo, sino o xisto, e que ademais está preparado e cortado para colocar esa salina. Bueno, despois destes sondaxes, decídese reducir o parking, facer un control e seguimento desa obra que continuará a saltar. Pois, efectivamente, reduce o parking, a superficie, hai que facer un control e seguimento das obras, e durante ese control e seguimento farase unha excavación, farase uns sondaxes, chámanos en sondaxes, pero realmente foi unha excavación tamén, pero hubo que facerlas en sondaxes porque o lugar onde se fixeron non se podía abrir máis en área. Agora pasamos a ver todo iso. Pois ben, o parque queda reducido a esta zona que vedes aquí. Quitouse esta parte porque aquí apareceron as saíñas que nos apareceron no sondeo e supostamente nesta zona non iba a aparecer nada. Bueno, quizáis algo na esquina, pero sería pouco. Intentábase non afectar nada ao xacemento. As obras eran, como digo, un control e seguimento das obras do parking, que consistiron nun seguimento das obras desta parte de aquí, que era a reposición das aceras, o sea que nada, baixar 50 centímetros como moito, quizás algunha zanja. Por o lado do parking, o desvío dos servicios que pasaban por aquí e outros novos, aí baixamos sobre 2 metros, quizás nunha arqueta 3-4 metros, e xa encontramos algo de información. Despois fixemos os muros guías do parking, aí baixamos sobre 2 metros, tamén un pouquinho máis de información. Logo, os muros pantalla, que se fai con estas cucharas, aí non podemos seguirlos directamente, pero sí a través do que estrella as cucharas, e realmente dounos moita información, porque xa nos fixemos unha idea do que nos íbamos a encontrar. O sea, aquí nada, aquí tampouco nada, por aquí algo de material romano, e aquí había chicha, efectivamente, así foi. E finalmente tamén o baleirado, que xa foi un seguimento. Esta parte de aquí foi un seguimento discontinuo, non era continuo, pero esta parte que era quente xa obligatoriamente era continuo. Por outro lado, tamén se fixo por esta parte de aquí unha canalización que no proxecto iba a 3,20, pero, para as condicións da obra, ao final tuveron que ir a máis profundidade, de 5 a 6 metros. A Xunta tomou cartas no asunto, houve que cambiar o proxecto, facer unha nova cautela, e de encontrar xacemento, excavar, que foi esta zona azul. Efectivamente, encontraronse saíñas aquí, e houve que excavar, e foron os sondeos. Sondeos iban de 4 metros de longo por 2 de ancho, e unha profundidade de 5 a 6 metros, como dixo Elena, e claro, non se podía excavar en área por peligros xa non de obra, sino da casa que estaba ao lado, que é esta de aquí, e dos viandantes que iban pola acera. De feito, a acera repisaba,
e hubo que ir parchando moitas veces o edificio, hubo que cambiar alguna ventana porque os marcos, o marco da ventana se movía. É dicir, que unha vez aquí parecía que non había perigo, pero iso. Despois fixo esa excavación xa cando esta parte de aquí hubo que facelo en 3 sectores, non se pudo excavar en área tampouco, por tamén debido ás condicións de obra, porque a hora de baixar os muros cedían, etc. Hubo que facer 3 sectores. Esta parte de aquí, que vedes este huequiño aquí, foi unha fosa que fixeron os da obra, por ese motivo que se lles viña toda abaixo para dereito, tuveron que, un momento de apuro, meter a máquina para suxeitar todo. E despois, esta parte de aquí, estes son os sondeos. Aquí xa son sondeos que deron negativo, estes deron positivo, e esta é a excavación que se fixo. De aquí para aquí xa non hai nada. E agora vamos a pasar ao que nos encontramos realmente. Pois o que nos encontramos foi un xacemento de época antiga, tardo antiga, tanto nas sondaxes como na excavación, uns recheos sobre todo do siglo XIX, pero tamén quizás un pouco anteriores, con un muro do siglo XIX, seguidamente un muro de en torno a 1880, un malecón máis ben xa. Este chamolle muro porque realmente, bueno, igual é unha contención de terras, este xa chama malecón porque é algo máis, tamén co seu recheo. Posteriormente, no ano 1900, este xa está máis documentado, concretamente acaba no 1903, fan este muelle de Ribera, cos seus varadeiros, aquí encontramos tamén o varadeiro aquí e aquí nas zanjas dos desvíos, e finalmente, a partir de 1930, fan un recheo de area por aquí. Se vos fijades, vedes que aquí vai máis recto, aquí vai un pouco máis perpendicular, aquí outro pouco máis perpendicular. Isto que nos está indicando, interpreto eu, a liña de costa antiga. A liña de costa antiga simplemente viña por aquí e aquí saía un pouquiño. De feito, aquí realmente a rocha base está máis altura. De feito, aquí está, por exemplo, onde falou Elena, que se encontrou o xacemento antigo, tardo antigo, o sea que saliría un poquinho máis por aquí. Tamén o xacemento, a potencia do xacemento está máis cara a esta zona, que aquí xa se vai perdendo. E agora vamos a facer isto en planta, evidentemente, como vedes. Agora vamos a facer unha sección norte-sur para que vexades un pouco as cousas máis claras e entendades un pouco mellor. Esta é a sección do parking, esta de aquí, vedes? E aquí vedes o que eu vos digo. Esta parte que ven sendo esta, bueno, este é o sustrato, que vedes que vai buzando cada ao norte, unha área fina ali, unha transición, tamén vai buzando cara ao norte, áreas intermareales, aquí encontrouse material de cambio de era, esta zona de aquí. Sobre o material de cambio de era instalouse as saíñas, neste caso este é un depósito dos grandes canal, isto cúbrese de área branca, que xa vos comento de Elena, de duna. Sobre a duna blanca está isto verde, que son fosas tardorromanas, habitación tardo-antiga, perdón, bueno, tardorromana, tardo-antiga, intentaré explicar un pouco mellor. Despois, isto vermello é unha subida de mar, transgresión mariña, subida de mar, de época moderna que arrasa con todo, do siglo, puñámoslo, XVII, por aí, e sobre isto xa ven, sobre todo, materiais de época contemporánea, algún moderna, pero sobre todo de época contemporánea, esa especie de murete que vos dixen antes, que non se chama malecón, é un malecón en potencia, e despois xa o corte deste muro do 1980, que destroza un pouco este muelle, como vemos aquí, o co seu recheo. Posteriormente, en 1900, outro recheo, isto é un colector, outro recheo co seu muro, e finalmente a área do século XX, o pavimento actual, e nós andando pola acera. Esta é unha foto de 1930. Este é o muelle que vos dixen antes, de 1900, muelle de Ribera e o varadeiro que nos encontramos. Este xa empeza a escoller, aquí xa se empeza a facer o recheo. Aquí van a botar área branca que Dragan da Ría, que nós nos encontramos na excavación, non encontramos os barcos, sacarnos a tempo. E o parking fais aquí, nesta zona. Como vedes, o areal era impresionante, non digo que ahora non o sexa, pero a praia vedes que ven todo por aquí. Rosalía de Castro, a unidade de actuación de que habe falar Chus, está por aquí. O sea, isto era unha bahía estupenda que seguía para a Alameda, que a Alameda tamén foi rellenada con mar. Aquí vedes a foto de antes, este é o muelle co seu recheo. Este é o muelle que nos encontramos cando facemos o baleirado. A área branca que vos dixen está nesta zona norte, que rellena todo relleno, como vedes, e na zona sur é xa da terra máis limosa do recheo de 1900. Aquí esta parte máis ben de arriba, esta parte de abaixo, aquí asenta sobre pedra o muelle, aquí xa vai sobre area, ten formigón, este é o muelle, esta esquina de aquí. Este sería un varadeiro, este sería o muelle de Ribera. Antes dese muelle estaría o muelle de 1880.
máis ou menos, 1875, 1885. Non sabemos exactamente de cando é porque non está tan documentado como este. Este muelle ven sendo este que vemos aquí nesta foto, de 1885. Ai, non vos dixen, este edificio que está aquí é de 1929, máis ou menos. Aquí é onde estaba o convento das monxas, despois foi o hospital, por iso esa rúa se chama Rúa Hospital e tal, e foi destruído creo que a principios do 19, me parece, non? Ou do 20, do 20, despois fixose ese edificio. E digo isto porque aquí vedes este edificio de aquí ven sendo o hospital. Este é unha foto parecida de antes. Este é o muelle que da que vamos a falar, que é este. Esta foto, esta casitiña, esta de aquí, e vedes como está aquí o muelle, vedelo? Pois, bueno, este muelle é o que nos encontramos aquí. Cos seus recheos, vedes que aquí son máis ben sillares, unha tajea, un bueiro. Debaixo das pedras pois, máis cachotes, e isto xa é formigón. Anterior a ese, que pois, aquí vemos no perfil, este é o corte dese muro que vimos antes, que corta estas pedras que están aquí. Este sería o muro do 19, sabe Dios de cando, porque este sí que non documentamos. Estes son todos os recheos de época contemporánea, sobre todo, pero algún moderno. Aquí abaixo xa estaría despois a outra visión mariña de que vos falo. Esta é unha visión en planta. Estas fosas xa son tardorromanas. Por aquí. Aquí vedes mellor o muelle que vos dixen antes, este é o do 1880, o corte para facer este muelle, co seu recheo, que escaralla este, incluso reaproveita pedras, e todos os recheos de camiños varios e recheos que gañan a mar, porque tendo en conta que estes recheos ahora no areal empezas a producir quizás a final do 18, pero sobre todo no 19, que cando no final do 18 é cando se empeza a ocupar a zona do areal, que é tema dos cataláns, cos serviras e todo, e no 19 é cando se empezan a facer realmente os recheos, de aí recheo da Alameda tamén, pois isto encadrase en todos eses recheos. E aquí, como vedes, non sei se vedes ben, pero bueno, hai un nivelillo que este de aquí, sobre o xacemento, este, de gravas, areas, tamén material moderno, material romano rodado, que nos interpretamos como unha subida de mar. Esta subida de mar cortou o xacemento tardoantigo, que vedes aquí unhas fosas, isto son fosas tardoantigas, sigue por aquí, e tamén cortou o xacemento. Vedes aquí, isto é unha saíña, estas son fosas tardoantigas. Pois esta zona, o que aparece ao quitar, a que vimos antes, as pedras. Esta zona de aquí. É dicir, esta subida do mar reventou o xacemento por diante e por riba. E incluso, pois, se había algo medieval outra aquí, pois, levou uno por diante. E incluso pudo levar por diante algunha transgresión mariña antes de época tardoantigua que se documentamos en Rosalía, incluso de época romana tamén. É que esta zona de costa é diferente a de Rosalía. Esta zona creemos que un pouco máis aberto ao mar, a de Rosalía máis de marisma, e funcionaría o mar de outra maneira. Xa sabedes como é o mar. Esta é unha planta do sector 1 da excavación. Este é o sector 1, o sector 2 sería aquí, e o sector 3 este xa casi non aportou nada. Aquí, estes son as fosas que fixemos de fosas niveles de ocupación de época tardantiga. Fixemos dúas plantas porque creemos que hai fosas distintas. Iso ainda non temos claro. Pero creemos que hai polo menos dous momentos. Entonces, sería este un momento, este sería un anterior. Este xacemento tardantigua está sobre unha área, esa área cubre as saíñas que son estas. Encontramos tendo en conta que é só a excavación, por aquí van os sondeos, que non está aquí en planta. Na excavación, pues, encontramos o pavimento de saíñas con algunhas fiadas de pedras moi deterioradas, unha pileta aquí, están dous niveles, moi destrozado, tanto polo mar que bateu por este lado como polas fosas que son estas. Supoño que sabedes o que son unhas salinas e como funcionaban. Tampouco vou explicar, eu tampouco que sepa moi ben realmente, pero bueno. Digamos que as salinas son estanques que se van a distinta altura entre o mar para que a agua aí evapore. Están feitos a diferente altura. Aquí temos un estanque, temos dos canales tamén, que non me lo dixen. A agua entraría por aquí a este estanque grande, deste estanque grande pasaría a este que están a máis altura, máis pequenos. Chus falará máis das salinas e quedaramos un pouco máis claro. Tamén, pois, bueno, aparte das salinas que xa coñecemos, foi interesante encontrar dous canais, máis dous canais diferentes. Un que tiña un lateral de pedras e outro un pouco máis chunguillo, con pedras máis pequenas e arcillas, que creemos que non lles foi moi ben e tuveron que facer este, seguramente polo mar. Agora vamos a pasar a ver un pouco máis en detalle as cousas. Esta área de excavación. Aquí sería o sector 2, que xa aquí non se ve. E aquí vemos as fosas tardoantigas.
Bueno, falo de tardo antigo e de tardo romano porque realmente estamos falando dun período entre o siglo V e o siglo VII. Non lle chamo alto medieval, nin época sueva, porque nós que vamos excavando en romano o que vemos é unha continuidade material. De feito, o material que se encontra é todo tardo romano. Aí germánico ou de outro tipo non hai moito. E incluso hai moito material do Mediterráneo, que procede do Mediterráneo, África, Oriente. O que quere dicir é que o sistema económico que había xa en época romana mantense, polo menos o que parece hasta o siglo VIII, que cando os árabes empezan a funcionar e cortan todo o comercio. E nós por iso, porque é material todo romano tal, preferimos falar de tardo antigua como unha continuación desde a época romana, máis que de alto medieval, que xa sería a partir do 9, 8, e aí xa cambian un pouco as cousas, polo menos no que é o tipo de comercio. Bueno, aquí vedes fosas, tamén temos buratos de poste, o sea, tamén temos campos de golf, non con tantos buratos, pero sí con buratos máis grandes, serían para bolas máis grandes tamén. Estamos falando do siglo, máis tardíos. Aquí vedes as fosas, estas son as fosas tardoantigas, vedes que hai este tipo de fosas, pero pues tamén temos estas que son de area máis clara. Están sobre esta area blanca e a area blanca está sobre isto que é pavimento de saíñas. Estes son os sondeos. Nos sondeos tamén temos as fosas e zanjas, aquí tendes un buratiño de poste, outro burato de poste aquí, unha zanja de terra. Aquí neste lateral vedes como isto é un tardo antigo, un burato de poste, baixo el o nivel de queimado. Este nivel de queimado localizouse neste sondeo únicamente ben, e a partir daí xa non excavamos máis porque o parque non seguía. Suele pasar. Aquí vemos outro corte, este era de duna, e como se corta. Nas sondaxes tamén encontramos muros en pedra, como vedes aquí. Estes. Casualmente foi onde se fixo as fosas para facer o parking, o sea, isto e isto comeu na máquina. Mira ti. A época antiga, aquí tendes as saíñas cos canais de entrada, estas son as saíñas pequenas, aquí un canal máis grande, a entrada ao estanque grande que ven sendo este, unha planta das saíñas, vestes que é o pavimento de arcilla con diferentes buratos, estes son os huecos que deixaron as pedras que desapareceron, e viría por aquí unha alineación separando este estanque deste, unha pileta, bueno, os buratos que cortan o tardo antigo. Os canais, temos este canai que ven sendo este, é de arcilla con pedras pequenas. Este canai non lle debe de ir moi ben, seguramente se lle tapaba ou algo, creemos, unha interpretación, non vamos a entrar en discusión agora entre nós, máis tarde. Depois, posiblemente fixeron este, xa fixeron algunhas pedras moito máis grandes, tipo de estanques grandes, incluso, isto é unha madeira, para entrar a auga. Neste lado non encontramos nada, era de estaca, así que encontramos resto de algunha estaquilla, pero bueno, tamén pudo ser que fora destrozado. Nos sondaxes, este foi o sondeo que encontramos a saíña grande, cando encontramos o xacemento, este é unha visión en planta, este é unha visión das pedras, se vides o seu tamaño, o pavimento, aquí estaba perfecto, de feito os días seguintes xa tiña isto de agua. Estas son as saíñas pequenas, veñes coa fiada que divide, que tamén visto no sondeo de Lena, chegan hasta aquí, esta é unha continuación deste, e aquí salta outro sondeo máis alto. Vedes por aquí tamén as marcas que veñen do Estado romano, vedes como afectaron. En definitiva, resumindo todos os que vos dixen, para ver se vos pega un pouco máis claro. A ver se me explico mellor. Este é un perfil de... Aquí estaría o sector 1 da excavación, este sería o sector 2, este sería o sector 3, que ainda non se chegou a él. Pois aquí o que vemos o número 11 sería a roca base. O número 10 sería a transición, unha área fina, limosa. Vemos o número 9, que aparece área intermareal, sobre todo, material de cambio de era. Sobre ela está unha área branca. Despois, aquí os canais, este cortarían ambas as dúas areas, tamén se cubrirían con outra área branca. Logo viría o tardo antigo, que sería isto, aquí estaría máis, aquí un pouquiño sería este. Época moderna que arrasou todo, sobre a época moderna ese recheos tamén contemporáneos, o muro do século XIX, este muro que sería do 1880, chega hasta aquí como vedes, este é un formigón. E nada máis, xa vos paso a Chus, que tamén vai falar de saíñas e de tardo antigo, etcétera, etcétera. E con isto que quero decir, que vou a falar con isto, que, bueno, que Vigo políticamente non debe ser moi importante, según interpretamos dos textos, pero que económicamente e socialmente debía ter un gran peso, porque as saíñas parece que chegan desde aquí hasta aí mínimo, son uns 600 metros de longo pola costa, e o que é a ocupación tardantiga tamén, por non dicir o comercio que anda co Mediterráneo, que estudiou Adolfo Fernández da Universidade de Vigo, ainda presentou a tesis ano pasado. E xa vos deixo con Chus.
Bueno, pois eu vou a retomar un pouco o discurso que facía Helena co Peuxou do 2008 englobando xa as novas áreas de actuación que se descubriran no 2006. Vou a falar en concreto da unidade de actuación de Rosalía de Castro. A unidade de actuación é unha figura urbanística que en realidad engloba un montón de parcelas. Son uns 10.000 metros cuadrados nos que nos estuvemos intervindo desde os primeiros sondeos que fixo Víctor no 2005 hasta prácticamente hoxe en día. De feito, algunhas das intervencións aínda non terminaron a día de hoxe. Volvemos un pouco xa a centrarnos na parcela coas sondaxes de Víctor. Vou a falar en concreto da primeira excavación en área que se fixo a partir dos sondeos de Víctor. Fixeuse unha excavación entre o 3 de xulio do 2006 e o 19 de xaneiro do 2007 na que se excavaron 1.160 metros cuadrados repartidos entre a área 1 con 384 metros cuadrados e a área 2 con 776 metros cuadrados. Este solar no século XIX e XX estaba ocupado, como vedes nesta foto sacada dos archivos no 1910, era unha zona que estaba ocupada basicamente por naves industriales dedicadas á conserva. Por esta zona de aquí, isto é o que sería hoxe García Barbón, e aquí temos a playa xa ocupada hoxe en día pola calle do Arenal. Nos estaríamos excavando aquí, vedes como é un montón de naves industriales dedicadas, como vos decía, basicamente a conserveira. O que fixemos nun primer momento da excavación foi sacar todas esas naves industriales, todos os restos que deixou a demolición desas naves industriales na segunda metade do século XX con unha pala retroexcavadora e abrir dúas grandes áreas, como vos decía antes. Nesta zona de aquí teríamos o que sería a área 2 e nesta zona de aquí teríamos o que nos chamamos a área 1. Vemos como as naves industriales se posicionaban sobre uns arrastres de ladeira que fosilizaban o xacemento tardorromano. Aquí empeza a despuntar, isto foi o que sacamos co pala excavadora, estes recheos de aquí, todos estes 2 metros e algo, e vemos como os restos das naves industriales, aínda que non afectan demasiado, si, de forma puntual, afectan o xacemento tardorromano e alto imperial que hai despois. Estes pozos de aquí son pozos de agua salobre da nave industrial que había nesta zona de acá. Vamos a seguir. Isto é unha visión da área 1 onde non están os pozos de agua salobre, pero temos un canal tamén de época moderno contemporánea que está directamente cortando os derrumbos de época tardorromana. Isto é un detalle desos pozos de agua salobre onde, ademais do pozo que estaría aquí, podemos ver diferentes barricas de... supoñemos que non son de viño, pero que estaban aí enterradas e cuya funcionalidade se nos escapa. Asociado a eses restos de naves industriales momentos de fosilización, temos toda unha serie de materiais do 19, do 20 e incluso máis antigos de en torno ao 16 procedentes de Sevilla, basicamente, pero tamén temos italianos e valencianos. Aquí simplemente vos poño unha pequena mostra para que vos fagades un pouco de idea. Despois de retirar aqueles niveles de sedimento que viñan do sur,
primeiro con pala excavadora e despois a man, o que temos é un xacemento tardorromano. Os análisis dos restos tardorromanos poñen a existencia de dous espacios ben diferenciados. Na área 2, vamos a empezar pola área 2, que é a que está máis hacia o leste, temos as cimentacións dun edificio que creemos unha iglesia de planta rectangular con pórtico ao oeste e un posible nartes ao sur, rodeado dunha pequena necrópolis de inhumación. O que vos estou falando é esta estructura de aquí, isto sería o que nos consideramos a iglesia, e a necrópolis estaría nesta zona de aquí. En posteriores excavacións non só se constatou que a necrópolis estaba nesta zona de aquí, senón que tamén se estende por esta zona de aquí. Na idea de que esta estrutura é unha iglesia, redunda ademais, este é un plano un pouco do que acabamos de ver, que despois volveremos a él, este é unha visión da pouca envergadura que tiñan os muros e das dificultades que tuvemos nun primer momento para interpretar esta estrutura como unha iglesia. Sempre supoñemos que os edificios eclesiásticos teñen ou deberían ter máis envergadura. Xa vedes que aquí son bastante cutres. Isto é a máxima altura que tiñamos dos muros da iglesia. Como vos decía, na idea de que esa estrutura é unha iglesia, redunda un fragmento de cruz patada que encontramos nas inmediacións. O noso fragmento é este de aquí. En concreto, un brazo de cruz patada, como vos decía, feito en ouro, con pedras semipreciosas engastadas no propio metal. Na parte inferior deste brazo habería un pequeno buratiño do que se presupón colgaba unha cadeniña, do que colgarían ademais máis pedras semipreciosas ou se cadra algunha letra como un alfa ou un omega. Puño vos ao lado un exemplar de cruz patada, pero completa, procedente do tesouro de Guarrazar. Nós teríamos só un cachiño desta, non? Bueno, para atrás, vai. Aquí. Nós teríamos só este cachiño. Isto é o tesouro de Guarrazar. En realidad, fago hincapé neste pequeno trozo de ouro porque a cruz patada é un obxecto votivo, é dicir, é un regalo, é unha donación que se colgaba no medio das iglesias para que os fieles puderan admiralas. É unha costume tomada da liturxia bizantina que pode ser tamén da costume paleocristiana e que o seu uso era estritamente ornamental e destinado digamos que a presumir diante do pueblo, non? Era un regalo ostentoso normalmente ofrecido por soberanos ou aristócratas. Normalmente era unha boa manifestación de poder e un distintivo do estatus do donante, pero tamén da iglesia que o recibía. Como víamos antes, vamos a volver atrás. Vamos a volver a este plano, porque estábamos falando agora da estructura, pero estábamos dicindo que ao oeste temos unha necrópolis con 19 enterramentos que nas últimas excavacións se prolongou por aquí, pero da que non imos a falar nestos momentos. Bueno, pois na maior parte a maior parte das tumbas están orientadas aproximadamente en sentido este-oeste, seguindo o rito de inhumación cristiano. Sin embargo, as tumbas 7, 8, 13 e 17 están colocadas noutras direccións. A maior parte dos enterramentos son en fosa simple, como o que vedes aí,
pero tamén temos outras inhumacións con delimitacións parciales ben no fondo da tumba, ben nos extremos desta, normalmente na cabeceira ou nos pés, como pode ocurrir nesta daqui. E outras con delimitación total do perímetro ou en ánfora, como esta daqui. Esta daqui posiblemente sea dun bebé e só temos a parte de arriba. Normalmente os enterramentos en ánfora era a ánfora completa, o neniño metíase no medio e volvíase a cerrar. Neste caso só temos a mitade da ánfora cubrindo. Pero si temos un aspecto curioso neste caso, é que aquí hai dúas pequenas pedras como fincadas que posiblemente sean para facer libacións en honor de este pequeno neno. Un dos enterramentos máis espectaculares da necrópolis sitúase ao sur cerca do muro oeste da iglesia. Trátase do enterramento de 2 adultos polo rito cristiano. Vamos atrás. Trátase, como vos decía, dun enterramento de 2 adultos polo rito cristiano cuyo tratamento funerario reflexa perfectamente as costumbres do mundo romano. É nesta tumba non temos a única ofrenda funeraria que podemos recoñecer na necrópolis. É esta esta ánfora que está aquí, e ao lado dela había unha lucerna que veremos a continuación, aínda que nesta foto non se aprecia. Tamén encima desta tumba temos unha especie de murete que presupoñemos que señalaba a tumba no momento en que a necrópolis funcionaba. Esta ánfora que vedes aquí é a que vos acabo de enseñar na foto anterior, xa reconstruída pola empresa Tomos. E esta é a lucerna que estaba ao seu lado. Como vedes, a lucerna ten símbolos cristianos, a pesar de que o feito de depositar unha ofrenda funeraria sea un xesto propiamente romano. Non vos vou a falar máis da necrópolis, este é un pouco como se foi escavando esa tumba xemelar. Isto é un pouco xa o enterramento escavado. E vou xa pasar o que sería a área 1, que estaba máis cara ao oeste. As estruturas que se descubriron do mundo tardorromano apareceron no frente norte. Son unha serie de estruturas que delimitan unhas 7 ou 8 habitacións, pero que non podemos atribuir unha funcionalidade concreta. Vou a seguir porque... Bueno, unha visión rápida dos restos das estruturas. Vedes, aquelo era o mellor que tiñamos. Normalmente o que encontrábamos eran zanxas de cimentación recheas de porquería, de pequenas pedras e trozos de teula. Tamén vou a facer unha referencia rápida ao material. Vemos aquí que a este xacemento tardorromano asociase un importante conxunto de material, aproximadamente unhas 10.000 pezas das 13.000 que documentamos. Temos cerámicas, vidros, pero tamén metal. Dentro das cerámicas temos de todo. Temos xisilatas focenses, africanas, gálicas tardías, chipriotas tardías, temos cerámicas máis comúns como a cincenta bracarense, pero tamén temos outras máis exóticas como a común de Limira ou da área do Exeo. Tamén temos ánforas destes mismos entornos en cantidades bastante industriales. Según os últimos estudios de Adolfo Fernández, que foi un pouco o noso guía neste xacemento, unha gran parte dos materiales que aparecen neste xacemento tardorromano posiblemente non foran usados nel, sino que foran redistribuídos a outros puntos.
De todas maneiras, en este sentido, non podemos olvidar que estamos ao lado dun fondeadeiro natural como é o Areal. Este xacemento, bueno, aquí tendes gálicas tardías, aquí tendes sisilatas africanas, aquí tendes cerámicas comuns, aquí arriba temos un cencerro, aquí temos vidrios, máis ánforas, a maior parte orientales e africanas. E, bueno, xa pasando á seguinte fase, este xacemento posicionábase ou cimentábase sobre area de duna ou area de playa, que fosilizaba un xacemento alto imperial, as salinas. Aquí vemos un pouco a salina. Vou a entrar un pouquiño no que é o funcionamento dunha salina, porque eu supoño que moitos non saberán como funciona, nin que é. Basicamente, unha salina o que pretende é ser un circuito por etapas no que se pretende evaporar a auga salobre o máis rapidamente posible, hasta conseguir alcanzar un gradiente de concentración necesario para provocar a cristalización do cloruro sódico, que comunmente coñecemos como sal. Normalmente, o que fan é pasar a auga do mar por 5 estanques de diferentes alturas e por unha serie de canales, todo iso co obxecto de conseguir certo grado de concentración. O primeiro que fan é aproveitar a subida das mareas vivas para meter a auga nos chamados esteros, que son en realidad uns grandes estanques que ocupan máis ou menos o 25% da superficie da salina e que non deberían sobrepasar uns 75 de altura. Despois dese gran ou grandes estanques pasa a uns máis pequenos de uns 75-80 centímetros de altura, nos que xa empeza a evaporarse a auga que entrou hasta un 50%, e daí empezan a mandalos hacia outros sitios por medio de canales que se chaman retenidas e vueltas de piriquiu. Hai unha serie de denominacións que aquí non ven moito caso, e mándanos a unha serie de estanques máis pequenos que se chaman evaporadores, calentadores e, por último, os cristalizadores, que aí xa é onde recollen a sal. De todos eses estanques que xa vos falaba Sartal, digamos que aquí temos unha mostra a lo grande, non? Neste caso, o que temos é ese segundo paso. Aquí xa estamos falando de que a auga entrou nese estero e de que unha vez decantada pasouse os de 75 centímetros de altura, que se chaman lucios, que son estes que tendes aquí. Estos estanques que se ven así como moi sucios, esta foto puxenta para que vexades o grado de dificultad que tiña escavar isto. Tiñamos 2 bombas achicando e vedes que hai auga e que houve que escavar nestas condicións. Pero, bueno, todo ten as súas recompensas, como veredes a continuación. Bueno, como vos decía, nos en Rosalía toda a superficie que excavamos está prácticamente chea de diferentes estanques de salina. O que temos son os que vos decía antes, os lucios, eses segundos estanques na parte norte, e despois hacia atrás unha serie de canales, estanques máis pequenos, posiblemente calentadores ou cristalizadores. Aquí hai outra imaxe, vedes o lucio aquí na parte dianteira e hacia atrás calentadores e cristalizadores. Isto sería xa na área 2, pero tamén volvemos a repetir o mismo, un trozo de lucio e para atrás calentadores e cristalizadores. Aquí un detalle do que serían os cristalizadores moi afectados polo xacemento tardorromano. Un detalle do que serían os pavimentos da salina e a construción da salina, que, como vedes, son en realidad unhas pedras chantadas no chan, neste caso sobre a área, con uns pavimentos de arxila ao lado.
Estos son as piletas que hai dentro dos estanques cristalizadores que os trouxen porque se hai algún dos presentes que teña a idea da funcionalidade que teñen, pois estaría encantada de que me ilustrara. Isto é un dos laterales dos canales de entrada de agua e de circulación de agua dentro desa saliña. Están feitos en madeira e consérvanse así despois de 2000 anos. Na área, digamos que sur da área 2, o que temos son os restos de unha posible estrutura de almacenaxe, aquí. Este é un pouco plano da saíña cos lucios na parte norte, cos estanques calentadores e cristalizadores na parte sur, e co inicio dun pequeno canal de circulación de agua que a día de hoxe xa sabemos que se prolonga todo hacia atrás e que toda esta zona de aquí está chea de saíñas e de máis estanques. Como vos decía, unha das grandes satisfaccións de excavar no medio da agua e do lodo é que conserva os materiais orgánicos de forma excepcional. No medio daqueles lodos e daqueles fangos que viades onde as bombas de achique topamos restos de madeira, restos de castañas, cáscaras de castaña, cáscaras de noces, carabuñas de melocotón. Neste estado de conservación non teñen ningún tipo de consolidación. Sacábamolas así do xacemento despois de 2000 anos. Estos son madeiras. Isto é unha fuente de madeira que apareceu, como vedes, así, no medio dun dos estanques. Estos son suelas de sandalias, un pouco... Esta podería ser unha que leva unha chavalita hoxe en día no brán. E este é, digamos que, unha das maiores joias que está exposta a día de hoxe no Centro de Interpretación do Areal, e que non foi desa campaña, foi de campañas posteriores, pero que decidín incluir porque, como vedes, é un zapato que se reconoce perfectamente, un zapato aplastado, pero perfectamente recoñecible. E non hai nada máis. Gracias por todo.